Gravísimo accidente na autovía do Salnés. O sinistro deixou unha muller falecida e 2 feridos de gravidade ingresados na UCI do Hospital Montecelo. Todo apunta a que o sinistro foi provocado por un turismo que circulaba en dirección contraria. Que tal? Moi boa noite. A colisión foi frontal entre 2 vehículos moi preto da saída do Mosteiro. De seguido lles ampliamos esta información, antes repasamos outros titulares da xornada. Detido o presunto autor de varios incendios nunha dúcia de contedores do lixo en Ribeira. Os lumes rexistráronse de madrugada en Castiñeiras, a Meixida e a Area Secada. A conselleira do Medio Ambiente visitou en Ribeira os traballos de conservación do río de Artes. Augas de Galicia executa a limpeza das marxes e retirada de obstáculos. Os comerciantes do Grove queren animarnos a mercar no seu comercio local. Para facelo, en Groves vende poñer en marcha a 4ª edición da campaña de verán Come, Merca, Ama o Grove. A Deputación de Pontevedra mellora o campo de fútbol do Príncipe Felipe. Tras rematar os traballos no alumeado do campo, as obras centranse agora na remodelación dos vestiarios. As dúas intervencións contan cun orzamento total de máis de 140.000 euros. A Fundación Rías do Sur de Pontevedra acollerá esta fin de semana o Campeonato Galego de Natación Infantil de Verán. Competirán 176 rapaces que buscan conseguir as marcas para o vindeiro Campeonato de España. Estamos nas novas do día. Comezamos. Unha muller falecida e 2 feridos de gravidade nun accidente rexistrado esta mañá na autovía do Salnés, á altura do concello de Meis. Todo apunta a que o sinistro foi provocado por un turismo que circulaba en dirección contraria. A colisión foi frontal entre 2 vehículos moi preto da saída do Mosteiro, nos carrís en sentido Pontevedra. Unha falecida e 2 feridos de gravidade é o balance que deixa o aparatoso accidente rexistrado esta mañá na autovía do Salnés, á altura do concello de Meis. Eran as 10:20 cando un condutor que circulaba en sentido contrario colidía frontalmente contra outro vehículo, moi preto da saída do Mosteiro, nos carrís en dirección Pontevedra. Como resultado do forte impacto, os 2 ocupantes dun dos vehículos, un home de 46 anos e a súa nai de 71, quedaron atrapados no interior do coche, polo que foi necesaria a intervención dos bombeiros de Ribadumia e Vilagarcía para proceder coa súa excarceración. Tamén resultou ferido de gravidade o ocupante de outro vehículo, un home de 51 anos, que conseguiu sair do coche polo seu propio pé. Aínda que inicialmente o 061 mobilizou un helicóptero, a néboa impediu a súa intervención e os 3 feridos foron trasladados ata o Hospital Montecelo en ambulancia. Finalmente, a muller faleceu xa no centro hospitalario. Os 2 homes permanecen ingresados na unidade de cuidados intensivos. O operativo despregado provocou importantes retencións na autovía do Salnés. A Garda Civil de Tráfico xa iniciou unha investigación para aclarar o ocorrido. No operativo tamén interveu a Axencia Galega de Infraestructuras e Protección Civil de Meis. Unha veciña da Illa de Arousa ingresada na unidade de queimados do Complexo Hospitalario Universitario da Coruña. A muller de 43 anos resultou ferida de gravidade na explosión que se produciu na súa casa da rúa Travesía do Castro do Concello Insular. Todo apunta a que a causante foi unha fuga de gas non detectada. A explosión provocou tamén importantes danos materiais, tanto no inmoble afectado como no situado en fronte. Tamén resultou danado un turismo que se atopaba estacionado fronte á vivenda. O fillo da muller que se atopaba na vivenda no momento da explosión resultou ileso. A Policía Nacional detivo un veciño de Ribeira como presunto autor da vaga de incendios en varios contedores do municipio durante a pasada madrugada. As lapas afectaron primeiro os contedores da rúa Fontenova, próximos ao Colexio Sagrado Corazón de Castiñeiras. Posteriormente, os bombeiros recibiron un novo aviso por 3 colectores ardendo na Meixida, a tan só 200 metros do anterior incidente. Por último, iniciouse un lume nas inmediacións da praia da Area Secada, onde a policía sorprendeu o presunto autor dos feitos. Ademais de proceder á súa detención, os propios axentes encargáronse de extinguir as lapas, evitando que chegaran a estenderse.
Ribeira celebraba esta mañá a reunión da Mesa Local de Coordinación Institucional contra a Violencia de Xénero, ademais de responsables de distintos departamentos municipais e dos corpos de seguridade. Participou no encontro o director xeral de loita contra a violencia de xénero da Xunta de Galicia. Exceptuando as 7 grandes cidades de Galicia, o xulgado de Ribeira é o segundo de toda a comunidade que máis casos de violencia de xénero rexistra o ano, tan só por detrás de Cambados. Esta é especialmente importante en ese sentido porque Ribeira, un dos partidos judiciais con máis carga de traballo en violencia de xénero, é necesario escoitar a todos os operadores xurídicos, económicos e sociais da comarca a fin de poder implementar e polo menos poder resolver esas incidencias ou esa problemática existente co feito, co obxecto de loitar contra a violencia ou polo menos tratar de minimizarla o mínimo posible. Co obxectivo de reverter esta tendencia, a Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero do Concello reúnese cada 6 meses para avaliar a situación e tomar medidas baseadas fundamentalmente na prevención. Unha reunión que facemos máis ou menos cada 6 meses, creíamos oportuna facela agora para analizar a situación da violencia de xénero que está afectando ao noso municipio e, por tanto, tamén tomar medidas que poidan servir para reducir ese número de casos de violencia de xénero. Non? Por parte do Concello de Ribeira, pois, temos un centro de información á muller pois con persoal que pode estar á disposición de calquera muller da nosa localidade e tamén de outras persoas da comarca. Por tanto, estamos intentando minimizar o número de casos, tamén facendo campañas de sensibilización e educación, sobre todo cara ás franxas máis novas da poboación, cara á mocidade, e despois tamén, evidentemente, coa colaboración institucional por parte do Concello de Ribeira con outras administracións competentes na materia, como pode ser a Xunta de Galiza, o Ministerio ou a Xustiza. Na actualidade hai un cento de mesas de coordinación en toda Galicia na que participan os distintos operadores implicados na loita contra a violencia de xénero, con representación das distintas administracións, axentes educativos e sociais e corpos de seguridade. A conselleira de Medio Ambiente desprazouse esta mañá a Ribeira para supervisar os traballos de mantemento que está a executar Augas de Galicia no río Artes. Ademais da retirada de árbores caídas na canle fluvial, os operarios traballan na limpeza das marxes e eliminación de especies invasoras. Dende onte, técnicos de Augas de Galicia traballan en varios treitos do río Arlés en Ribeira para liberar o cauce e permitir o libre discorrer das augas. Céntranse fundamentalmente na retirada de troncos e ramas caídas na canle fluvial, a limpeza das marxes, o control de especies exóticas invasoras e a eliminación doutros obstáculos. Trátase dun tramo de aproximadamente 900 metros entre as parroquias de Olveira e Artes e se prevé que as actuacións se prolonguen durante 20 días. Pois vais a cometer a limpeza, a retirada de troncos e árbores mortos de aproximadamente 1 kilómetro, que é aquelo que os técnicos din que se ten que levar a cabo a actuación, pero é un traballo que metódico en certas épocas do ano que está complementado despois con outro traballo que tamén fai Patrimonio Natural. No que vai de ano, a Xunta leva realizadas 70 actuacións de conservación ao longo de máis de 150 kilómetros de río, cun investimento superior ao 1 millón de euros. No que vai de ano leva invertido pois case que 1 millón de euros e actuado pois en 78 zonas, non? Pero para que vos deades unha imaxe do que son as actuacións, dende xaneiro ato de agora son uns 152 kilómetros, que é asimilar a distancia que hai entre a Coruña e Vigo, e iso nos ríos, coa dificultade que isto conleva. E a partir do mes de xullo e ata decembro continuaremos actuando pois en outros tantos lugares e con unha inversión de outro 1,5 millón de euros. O que fan é, por un lado, detectar as zonas pois inundables, as máis perigrosas, e esas son prioritarias, e complementanse con outras zonas onde a guardería pois fai a comprobación necesaria, e habendo moitos obstáculos, o que se pretende é o discorrer das augas, o cuidado dos ecosistemas, por suposto, a retirada de árboles mortos, que por un lado son un perigro, por outro lado acaban caéndose un obstáculo, pero tamén supón a transmisión de enfermidades dunhas árbores a outras. Os traballos enmarcanse no Plan Anual de Conservación Fluvial de Augas de Galicia. O obxectivo é recuperar o bo estado dos ríos e minimizar o risco de asolagamento sen alterar o ecosistema.
O Concello de Boiro saca a licitación as autorizacións para a instalación de atraccións de feira e postos para as festas do verán. O prazo de presentación de ofertas está aberto dende hoxe ata o día 28, mediante sobrepechado no Rexistro Xeral do Concello. As autorizacións adxudicadas serán únicamente para o período das festas de verán, dende as 6 da tarde do 5 de xullo ata a madrugada do día 10, podendo prolongarse un día máis e o custo das atraccións é do 50%. A montaxe poderá comezar xa o día 2 ás 4 da tarde e o dominio público deberá estar totalmente liberado a medianoite do día 12. A listaxe de postos e o tipo de licitación está dispoñible na web do Concello. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. O Concello de Ribeira brindou unha recepción á actriz Susana Sampedro. A intérprete ribeirense vén de gañar o Mestre Mateo como mellor actriz de reparto polo seu papel de Carme na longametraxe Matria. Merecida homenaxe a recibida esta mañá pola actriz Susana Sampedro. Veciños, amigos e familiares da intérprete ribeirense sumáronse á recepción brindada polo Concello para recoñecer os éxitos acadados na súa xa consolidada traxectoria profesional. Emocioname moitísimo porque eu xa sabedes que para min Ribeira é a miña terra e estou pois eso, emocionada de que me chamen para vir hoxe a esta recepción por este premio, que tamén é algo moi emocionante, non? Que os teus propios compañeiros te recoñecen así o traballo, é super bonito. E celebrarlo aquí en Ribeira coa xente daqui, vamos, mellor imposible. É que entre os fitos máis destacados da súa carreira destaca o recente premio Mestre Mateo como mellor actriz de reparto polo seu papel de Carme en Matria, un personaxe que tantas alegrías lle está a dar, e no que recoñece hai moito de Susana. Pois eu puxenlle moitas cousas que xa traía tamén, non? Bueno, isto sempre o conto porque Álvaro, o guionista e director da película, sempre me di que Carme era diferente ao que eu fixen, pero eu creo que entre os dous traballamos unha Carme pois que é o que pois unha persoa divertida, unha persoa que leva alegría á vida da súa amiga que non o está pasando ben. Entón, bueno, pois un pouco tamén está nun momento vital un pouco complicado porque non sabe, foise a vivir fora, ela justo lle moito a súa terra, está así un pouco tal. Pero sí, vamos, ten bastante de min. Na actualidade, Susana Sampedro está inmersa noutro proxecto ilusionante, a peza teatral O mundo está roto e pódese camiñar, que ven de estrear. Agora estou cunha obra de teatro xuvenil, que espero poder vir ao auditorio maravilloso que temos aquí, para toda a familia, pero bueno, sobre todo pois a partir de 5 anos e así. Na estrea foi moi ben, a xente gustoulle moito, chamase O mundo está roto e pódese camiñar, e nada, pois moi ilusionada tamén con este proxecto, e algunha cousiña que hai máis que non se pode dicir, o típico que parece tal, pero sí que hai, espero que sala para arriba, porque estas cousas xa se sabe, isto é bastante complicado. Aínda que de momento non nos pode desvelar máis detalles deses proxectos de futuro, de seguro que van ser todo un éxito, posto que visto o visto non hai nada que se lle resista a esta polifacética ribeirense. Esta fin de semana culminaron en Pontevedra os actos para celebrar o 25 aniversario de Miguel Anxo Fernández Lores na alcaldía. Foi cunha cita política no Teatro Principal na que non faltaron moitas das persoas que o acompañaron neste tempo de goberno. Tamén asistiu a voceira nacional do BNG, Ana Pontón. Ante un Teatro Principal cheo, Miguel Anxo Fernández Lores reivindicou os éxitos do xa coñecido como modelo Pontevedra, unha aposta que comezou coa súa chegada á alcaldía hai xa 25 anos. Pontevedra avanzou nestes 25 anos máis que a maioría das cidades en 50 anos. Este é un inmenso logro, é un mérito colectivo, é un logro de todas e de todos os que lle queremos a Pontevedra, independentemente das diferencias que poidamos ter entre nós. A calidade de vida, solucións pro ciclo da auga, as zonas de baixas emisións ou a compostaxe son algúns dos fitos sinalados dende a tribuna polo rexedor. Fernández Lores falou de éxitos, pero tamén de retos. As etapas máis importantes, dixo, aínda están por percorrer. O cambio climático,
o avance tecnolóxico e a inteligencia artificial, o envellecemento da población, adiantarse, adaptarse, non vai ser fácil. Vai exixir estar en tensión, usar moita intelixencia, moita ilusión, moita razón e moito máis corazón. Pero estou convencido de que Pontevedra vai a superar todos estes retos con éxito. Pontevedra non vai a renunciar a seguir avanzando e a ser un concello de vanguarda. Tamén falou de éxitos a voceira nacional do BNG. Ana Pontón demostrou o seu agradecemento e orgullo polo traballo feito por Fernández Lores e os seus equipos neste tempo na cidade e advertiu: hai lores para dar e tomar. E nós hoxe non estamos aquí con nostalgia do pasado, nin para mirar atrás, o contrario, estamos aquí porque temos entusiasmo e ideas para o futuro. E isto é algo que a min, por lo menos, sempre me transmite Miguel. Miguel non fala do que xa fixo, non fala do que xa se conseguiu na cidade. El sempre está pensando en como pode mellorar Pontevedra. Con este acto político culmina a celebración dos 25 anos da chegada de Fernández Lores á alcaldía pontevedresa. No teatro estivo arroupado por numerosas persoas da súa confianza e por moitos dos que foron membros dos seus equipos nestes anos. Os comerciantes do Grove queren animarnos a mercar no seu comercio local. Para facelo en Groves vende poñer en marcha a cuarta edición da campaña de verán Come, Merca, Ama o Grove. Desenvolverase ata o vindeiro 5 de xullo, incluindo a todos os sectores do municipio. Animamos a todos os veciños e os visitantes para que sigan consumindo local, para que merquen nos establecementos do Grove, que axuden ás nosas empresas e que poderán gañar hasta 1.500 euros. Adicionalmente faremos algunha actividade na rúa, sobre todo en Castelao, música, animación pa nenos e tamén por todos os establecementos participantes. Que promovemos pois esa dinamización, esa fidelización comercial e tamén acceder a axudas cara á digitalización e a modernización dun comercio que defendemos todos, un comercio que ten un peso tan importante na nosa economía local, pero que está a pasar por un momento complexo, dada a fonda competencia que ten coas grandes plataformas, especialmente as plataformas de compra online. No marco da campaña entregaránse boletos aos clientes que merquen nestas datas no comercio asociado a Engroves. Estes boletos terán un código que deberán introducir na web www.ccadtendas.com para optar a diferentes vales de compra e consumo. Poderán usarse en calquera dos establecementos adheridos. O valor total é de 1.500 euros. De xeito paralelo, a asociación organizará outras actividades como a festa do día 28 na Rúa Castelao, con DJ, animador musical e actividades para cativada. En Pontevedra avanzan as actuacións de mellora que se están a realizar no campo de fútbol de Príncipe Felipe. Tras rematar os traballos no alumeado do campo, as obras centranse agora na remodelación dos vestiarios. As dúas intervencións contan cun orzamento total de máis de 140.000 euros. No caso do alumeado, o investimento rolda os 80.000. A obra xa está rematada e actualmente están a realizarse as probas finais de funcionamento. A actuación nos vestiarios iniciouse en novembro, pero tivo que ser suspendida polas inclemencias meteorolóxicas. Tras retomarse a comezos de xuño, agora está previsto que quede rematada a finais do mes de xullo. Pola súa banda, a remodelación dos vestiarios conta cun orzamento de preto de 60.000 euros. O obxectivo é solucionar as filtracións de auga que se producían a través da cuberta. Así, construirase un soportal e un vestíbulo de acceso a unha serie de módulos prefabricados. Tamén se impermeabilizará a cuberta e recolleránse as augas en caleiros pregados de aceiro e baixantes exteriores. Ademais, na soleira que existe na actualidade proxectase unha calexa corrida de saneamento a que se verterán as augas da cuberta e se conectará á rede de saneamento do campo. O Complexo Deportivo Fundación Rías do Sur de Pontevedra acollerá esta fin de semana o Campeonato Galego de Natación Infantil de Verán. Na cita, que se desenvolverá os días 29 e 30 de xuño, competirán 176 rapaces que buscan conseguir as marcas que lles abran as portas do vindeiro Campeonato de España. En este campeonato os datos son de 176 nadadores infantiles,
É un campeonato importante para eles porque a maioría deles están traballando todo o ano para este campeonato, para facer mínimas para o Campeonato de España, e vais a ver un campeonato de moitísimo nivel. Cada vez que se presenta un campeonato na Fundación Rías do Sur, aínda me sigue facendo especial ilusión, porque o camiño ata aquí foi longo, aínda queda moito por percorrer, pero se van dando pasos moi seguros, non só polo ben dun equipamento básico no Concello de Pontevedra, sino tamén porque este equipamento fai que os clubes funcionen dunha forma moito máis profesionalizada e tamén son capaces de atraer eventos que son bons para a cidade. E ata aquí chegou a edición de hoxe das Novas do Día. Voltamos mañá a partir das 9:30 da noite con máis actualidade da súa contorna. Sexan felices.